vou facer o profesor, chamase pedagogía. En canto as cousas que son de sentido común se quixeron convertir en ciencia, se convertir en facultad, convertiuse en unha charlatanería. A charlatanería, pues, aquí viven os pedagogos. Unha vez hice o papel, o teño pola red, empecé a ter moitos apoios, pues, de Manuel Molina, de Saracén, Félix de Cuba tamén, son bastantes, incluso intelectuales, e despois moita xente que non conocía de España e de América del Sur. Empezaba por ver pola red, dicindo que está ben, son cousas que son obvias, non son genialidades ni novedades, pero isto que hai que decir. E despois, unha vez que estivo pola red, pues, un editor que se interesou polo traballo, o ampliamos, para que fixen un prólogo, e pusei todos os apéndices algunhas das cartas. É dicir, que foron casi 1000 cartas a recibir. Realmente,